si, ó, que veña que aquí hai sitio para todos, divertirse tamén. Há de gostar ben, deben de vir cedo para mirar salir a comparsa, que é o mellor máis bonito que hai. Ao chegar ao carnaval, todo o mundo anda caladiñamente, incluso que hai mozas que teñen o novio no barreiro, e nada. E alá teñen, vamos, de parte a parte, están moi caladiños. Pois eu no carnaval agora non, porque son vella, xa teño 81 anos. Pero vin moitos anos de disfrazada. E recordo que un ano traía unha saia dun lenzo feito da tea. E aí a vella la ribeirana caíu-me a saia que dei en calzoncillos do meu home. Que eran os calzoncillos de inverno, porque o carnaval é no inverno. E bueno, pasei como aquel ano nunca. Dios me libre. Tanto é que despois fui chamar a un abellar, unha veciña, e como non me conoceu, rompinlle a toquilla que tiña. E éramos moi amigas. Pero ela non quedou contente porque rompín, porque non me quixo vir a abellar. Todo aquilo que se sepa, por exemplo, os do barreiro, pois a mellor algún matrimonio ou algunhas mozas que se incomodaron co home ou co novio ou con que sea, é con que se sepa algo pobre de quen. O caso é que non haxa, conforme no barreiro, tamén pode ser aquí, e sácano alá. Tería por aí 9 ou 10 anos, xa fui nunha carroza, que precisamente foi aí a miña prima e unha irmán, Natalia e Rodosinda. E íamos nunha carroza feita de madeira, de paus, e levaba as rodas de loureiro. E iban os danzantes, porque había un rancho, e iban os danzantes, en vez de ir na carroza, como non tiña piso, iban andando polo chan. Claro. Porque a carroza non podía coa xente. Claro. Pasámolo moi ben. E xa non lle dixo cando foi que viu o primeiro ano para aquí os altavoces, que nunca se mirara por aquí semejante cousa. Claro. E viu unha xunta dai un matrimonio dai da Picoña, e dixo, en cuanto non sale aquel home de dentro daquel cacharro que está ali, non marcho. Antes tamén o carnaval era de outra maneira, porque agora hai un carnaval, sí, pero é un carnaval máis fino, e o tempo antes iba vestido de calcara maneira, botaban, lle chaman borralla, que había cabaleiro, botaban borralla, botaban fariña, e iso. Non, hoxe é máis fino, pero pásase moi ben. Aquí o carnaval, se morre o carnaval, morremos todos. Eu que sei, dende pequena xa meus pais nos enseñaron, éramos así, había unha comparsa así de rapatinhos pequenos. Aquela tiñamos de peringuinos, vestidos de peringuinos, agora non, agora xa veñen a lo fino, agora a comparsa xa é un poquinho moi fina, demais. Ai, non, a tranco un ano que viu, puxos aí no palco, pasou a chover, e tiveron que todo o mundo largarse, que chovía, se non se podía. E nós íbamos ali coa comparsa, e non podemos. Chovía, pero que chovía mesmo. Pois foi o ano de Xan das Canicas. Me caches. E eu viña preparada para a comparsa, cheguei ali adiante, e virouse-me un pé, e rompí un zapato. Xa, ai, agora, onde vou buscar os zapatos que non teño outros? E marchei para casa e vim con as tamancas moi limpiñas e tapadinhas e coa saia tapábamos. E vim, os rapaces iban con nós, así tamén, máis ou menos, vestia cada un conforme ia máis tal. Agora que si, facías unha comparsa sempre igual, xe de vellas, xa había vellas que borrajaban un mes antes, que aquilo xa estaban lá na costa da noite. Había unha que chamaban a Carraceda, e aquela puñase na costa da noite a borrajar e calquera pasaba dali para arriba. Empezamos por ter unha idea do que vamos a levar, representamos, bueno, cada un trae as súas ideas, e desas ideas decidimos, pois, esta é a idea deste ano. E daí empezamos coa carroza, os traxes, e así hasta no que pasou mellor durante todo o ano, ou sei, algo que estea de moda ese ano. Non buscamos o tema, claro, e logo ao final nos sempre queremos
meternos con eles, claramente, sabes? Sempre facemos o tema dos pesquins, que, bueno, son os chistes que nos lle mandamos hacia alá, cada un alá teñen os seus apodos, os seus que nos lle formamos aquí, e logo eles, bueno, mándanos para nós tamén para acá, pero bueno, sí, en erros que tuveron o ano pasado, como o ano pasado se equivocaron no discurso, que o chaval que iba encima quedouse en blanco total, e iso, bueno, é unha fatalidade total, pero bueno, eso xa este ano seguramente, non sei, pero bueno, irá encima deso, encima da carroza do ano pasado deles o mellor que foi fea, os traxes que lle quedaban mal, ou todo o que pasou durante o ano, e o mellor nas festas do barrio de, que sei, en agosto pasou calquer detalle, pois xa se recopila todo hasta agora coller e mandarlle todo no... Cos bailes, home, moi bonito logo chega o día, pero leva moito traballo polo tema que hai que os músicos teñen que quitar as cancións, e non é o mesmo coller un CD polo que quitar todo cos seus instrumentos para que logo sone ben, claro. E logo ensayar os bailes, que se po ayuntamiento sempre bailamos un baile especial, que queremos facelo mellor, queremos facer formas, logo chegar ao ayuntamiento tamén o espacio é moi reducido, a nos aquí temos espacio, pero logo alá o espacio non é o mismo, e nada, é que sempre facemos para que nós seamos os mellores, e sempre somos os mellores, claro. Porque ao ser moita xente, sempre algún se escapa algo, ou xa os últimos días, o mellor, miramos que aquela iba comprou en Salceda ou en unha pluma azul, ou decimos, bueno, pois xa van de azul, ou van de verde, ou van de amarillo, e así hai anos que se sabe antes, outros anos que, bueno, a nos ano pasado decía, superono antes, pero bueno, non sabemos se nos quixeron romper o galpón, bueno, facernos para entrar, bueno, mirar, ao final leváronos unha caricatura nosa que non tiña nada que ver, pero bueno, que era horrible. Gañar, sempre gañamos nós, cada un dice que gaña... Cada un, claro. A xente do barrio, a verdad que xa nace unida co carnaval, Aí temos o tema fácil, porque a xente nace co carnaval na sangre, vive o dende moi pequeniño, entón están todos desexando que chegue o seu ano para ir na comparsa, para ir a facer a carroza, o sea que aí traballo non temos ningún, o traballo está feito. Por tradición, diríamos que as mulleres se encargan da costura, sobre todo, dos traxes, bueno, iso sí que sigue sendo así. A carroza, por tradición, facían os homes e os rapaces, agora tamén é verdad que as rapazas tamén colaboran, tamén dícese que os homes ao mellor teñen máis forza, pero as mulleres temos máis maña, iso é indiscutible. Entón, pois tamén as mulleres van colaborando, e a música, pois, por agora siguen se encargando os homes, os rapaces, tamén da coincidencia de que aquí hai máis músicos homes que mulleres, entón encárganse sobre todo eles. As rapazas, sobre todo, dos bailes, das coreografías, e máis ou menos por aí. Eito, as rapazas o primeiro que teñen que facer é meterle moita presión aos músicos para que saquen logo as cancións, para que as teñan preparadas. Os músicos, en canto teñen as partituras, en canto teñen decididas as músicas, grábanas para que as rapazas poidan ensayar as coreografías, o sea que uns están enriba dos outros continuamente, porque, vamos, é a única maneira. Talmente, aínda que xa hubo máis ocultismo do que hai agora sí que é verdad que as carrozas siguen tendo moito ocultismo, os traxes tamén, pero, sobre todo, no que se refire á música, xa non se esconde como se escondía antes sí que non se podía escoitar nada. Agora, como a música normalmente son as cantigas, as últimas cantigas, as cantigas que están de moda, que soen coincidir no Barreiro e na feira, xa non se oculta tanto, pero, bueno, de todas formas sí que seguimos escondéndonos e sí que seguimos procurando que sepan o menos posible. Sempre, sobre todo no que é o discurso das persoas que van enriba a carroza, sempre que se sabe algo da feira, sempre se incluye algo no discurso, aínda que tamén é verdad que sempre levas un discurso alternativo, por si acaso, porque a veces estamos segurísimos do que levan, pero dis, ese non é así, entón, bueno, sempre están aí as alternativas preparadas, pero sí que sempre se mete algo do deles, por suposto. Que algunha vez rompimos esa tradición, algunha vez levamos algunha rapaza casada na comparsa, dende logo hubo opinións para todos os gustos. Cometemos o erro ou erro entre comillas, de romper a tradición ese ano e non rompela de novo o ano seguinte. Co cal, agora que pasaron uns cantos anos, chega outra vez o momento de decir, bueno, que rompémola, non a rompemos, ninguén se atreve, porque, sobre todo, a xente maior pois non está moi de acordo en que se rompa unha tradición que é unha tradición, vale, pero que hoxe en día eu creo que non ten moito significado, non.